Isto, unido ao empeoramento das condicións laborais, lastran calquera posibilidade de independencia económica en caso de quereren optar por deixar a relación co maltratador. Segundo os datos estatísticos publicados polo Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello Xeral do Poder Xudicial, durante o primeiro semestre de 2020, as denuncias por violencia machista reducíronse durante a pandemia. Foi só un espellismo. A partir de xuño do desconfinamento, constátase un novo aumento de demandas de atención por parte das vítimas. Desde que comezou a contabilización oficial en 2003, 1.074 mulleres foron asasinadas a mans das súas parellas ou exparellas. A causa de todas estas violencias está directamente relacionada coa hexemonía patriarcal aínda vixente na nosa sociedade. É un problema estrutural. De aí que a súa erradicación exixa a posta en marcha de actuacións de carácter integral e transversal que procuren unha sociedade plenamente igualitaria. Segundo a macroenquisa da violencia contra a muller, ano 2019, esta realidade afecta ao 35,7% das mulleres galegas. Todos estes aspectos volven de novo a sinalar a necesidade de que a loita contra este tipo de violencias deba ser unha prioridade institucional e política para as administracións públicas de todos os niveis de goberno. A administración local ten que cumplir coa súa obriga e responsabilidade de achegarse, informar e proteger as mulleres en situación de vulnerabilidade por mor das violencias de xénero. Por iso, continuamos a nivel local co compromiso firme e decidido na implementación de políticas públicas transversais de igualdade de xénero e de políticas de sensibilización contra as violencias machistas.